A lusofonía pode ser definida de dous puntos de vista interligados, o político e o lingüístico. E a Galiza? Será que cabe nalgún deles ou nos dous? Hoxe vamos falar diso en galego de todo o mundo. Fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. O termo lusofonía ten relación con a Lusitania, pois o galego portugués comezou a desenvolverse en 3 conventos do Imperio Romano, 2 galaicos e un lusitano, sobre os quais asentou o reino suevo, que ficou con capital en Braga. Como a posterior expansión polo mundo a protagonizou Portugal, xa independente da Galiza e con a capital na antiga Lusitania, o conxunto dos países de lingua portuguesa ficou co nome de lusofonía. Se a capital dese novo país fose Braga, tal vez o nome máis apropiado fose o de galaicofonía. En cualquier caso, vamos á definición, porque eu non son nada chovinista en relación aos nomes. Se un nome ten tradición, non temos que andar a discutilo constantemente. De un punto de vista político, a lusofonía é o conxunto de 8 estados que teñen como lingua oficial e principal o portugués. Quer dizer Portugal, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Angola, Mozambique, Santo Tomé e Príncipe e Timor Oriental. Esticando un pouco esta definición, poderíamos acrescentar á lista Macao, onde o portugués goza de algunha, cada vez menos, presenza na sociedade e de oficialidade a pesar de ser unha rexión administrativa especial da China e non ser un estado. Tamén há quen, cando fala en lusofonía, só pense no seu reflexo institucional, quer dizer a Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, CPLP, que altera un pouco a lista anterior, pois dela habería que retirar Macao, que non é un estado, e acrescentar a Guiné Ecuatorial, onde o portugués é oficial, mas está lonxe de ser a lingua principal. O único vínculo con esta lingua é un crioulo de base portuguesa falado en 2 illas deste país. Xa de un punto de vista lingüístico, a lusofonía espella outros termos paralelos como o de francofonía e di respeito a aqueles países e rexións cuxos naturais teñen o portugués como lingua materna, podendo haber discrepancia entre quen considere ou non que os crioulos de base portuguesa deben ser incluídos. Se así fose, para alén dos países e rexións xa mencionados, deberíamos incluir tamén máis 30 territorios en que continúa a ser transmitida oralmente algunha variante lingüística de base portuguesa. E a Galiza? E o galego? Ben, a Galiza podería ser considerado unanimemente parte da lusofonía, tanto de un punto de vista político como lingüístico, se as nosas autoridades culturais o desexasen. Bastaría recoñecer que o galego fai parte da lingua portuguesa ou oficializar o portugués como unha das posibilidades de escrita para o galego, como xa acontece de facto socialmente. Gañaría a Galiza e gañaría a lusofonía. Algúnas iniciativas institucionais deran pasos moito tímidos neste sentido, como a Lei Paz Andrade ou a pertenza á CPLP de España como observador asociado e do Consello da Cultura Galega, da Academia Galega da Lingua Portuguesa e da Asociación Docentes de Portugués na Galiza como observadores consultivos. Do punto de vista histórico-lingüístico, á marxe da fronteira que algunhas persoas queren forzar na actualidade, a Galiza non só pode considerarse lusofonía, como tamén o propio berzo da lusofonía. Sen o antigo reino da Galiza non habería nen portugués nen lusofonía. De facto, as primeiras manifestacións literarias do que en Portugal se coñece como portugués arcaico foran realizadas fundamentalmente na Galiza, cando xa existía fronteira con Portugal, ao longo do século XIII. Depois, como sabedes, o galego portugués deixou de se escrever a norte do río Miño, mas continuou a escreverse no Reino de Portugal que o levou polo mundo. Sen a Galiza, a lusofonía perde 3 millóns de falantes, un segundo país de lingua portuguesa na Europa e, sobre todo, perde sentido, porque perde a súa abranxencia histórica completa e históricamente limítase a ser un mundo colonial portugués. E esta é unha etiqueta de que vos podo garantir que non gostan nada en países que non son Portugal. Sen a lusofonía, unha Galiza con lingua propia tamén perde sentido, porque a principal garantía de sobrevivencia do galego é que este poda ser útil á nosa sociedade, e a utilidade venlle da súa capacidade de relacionar a nosa sociedade co mundo lusófono. Sen lusofonía, a Galiza deixa de estar entre as 6 primeiras linguas do mundo en número de falantes nativos, a máis falada do hemisferio sul.
A lusofonía é o noso pasado e é o noso futuro, tanto como a Galiza é o pasado e un importante contributo para o futuro da lusofonía. Non deixes de reivindicar a súa pertenza a ela, incluíndoa sempre nos mapas, memes ou quaisquer outros materiais sobre a lusofonía que quixeres divulgar. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.